Vilanova mantense fiel á súa cita con Fitur, tras o ruxe que apuntaba que a localidade se desvincularía da mancomunidade do Salnés. Hoxe o alcalde confirmou que estará presente na feira de turismo da man da Xunta, pero tamén da entidade comarcal. Porque los proyectos que hay para Fitur los preparamos nosotros, con lo cual no es que vaya Fitur tal, va lo que hice yo, hablando claro, va lo que hice yo, porque obviamente no creo que que son como Superman, en un mes haya hecho lo que llevamos a Fitur del trabajo todo el año, ¿no? Entonces, este año va lo que hice yo, nosotros somos miembros de la Mancomunidad, con lo cual, por supuesto que vamos dentro da Mancomunidad. Gonzalo Durán aproveitou tamén para avanzar que o Concello de Vilanova acaba de rexistrar a marca Mar de Santiago para o fomento do turismo vinculado ao Xacobeo no Salnés e no Ulla. A idea é que os concellos da contorna que o desexen se poidan unir ao proxecto. Avanza que xa hai varios comprometidos a adherirse. Vamos a poner en marcha unha serie de promociones turísticas alrededor de la estación marítima que tenemos en Vilanova de Arousa y de nuestro puerto Xacobeo, tanto el deportivo como el de pasajeros, todo con la denominación de Mar de Santiago, propiedad de este concello e a disposición de los outros ayuntamientos que van a colaborar con nosotros. Explica que a súa idea é que a xente que se achega ata Santiago do mesmo xeito que vai ata Fisterra faga o camiño tamén ata Vilanova. Durán di que se trata dun produto turístico moi interesante para as turoperadoras. Indica que o seu obxectivo é presentar o proxecto en Fitur nun par de semanas, aínda que recoñece que o tempo está a xogar na súa contra. Con todo, marca como obxectivo o Xacobeo 2021 para a súa consolidación.